problemas que se planteaban eran francamente complexos. Conectar Santa Clara coa cidade, cando estaba pechado, as circulacións interiores, o espacio expositivo, as solucións á conservación. O que hoxe se decidiu foi os premios, entonces son 60.000 euros, 60.000 ao ganador e 30.000 aos acesis. Evidentemente todos conseguiron o acesis, os outros 4. O seguinte paso, que en principio non vamos a dar, é adxudicar a redacción do proxecto o ganador, pero que estaba previsto, por tanto, pois, é como se vai actuar, non? O xurado, isto había que fallalo, porque había os plazos, había uns acordos, unhas bases. Son anteproxectos, o sea, o que se valore é a ideas que pon e as solucións que pon, evidentemente, ao proxecto definitivo hai que elaboralo, evidentemente, nesta liña, pero terá que ir, non por ese un proceso negociado, habrá que ir pois axustando pois, según as determinacións de patrimonio, según algunhas solucións, pero bueno, a idea central é esa. Gañou como verbas da pedra, que era o lema, e cunha vez abertos os sobres, pois, vamos, era, correspondía ao estudo de Nieto Sobejano. En primeiro lugar, amosar dende o punto de vista do equipo do museo a satisfacción tan grande por este proceso. Deixar constancia, porque así non lo fixeron saber e quixeron que expresamente se recollera no dictame, o extraordinario traballo realizado por todo equipo a hora de configurar a documentación que se aportou a todos os equipos participantes. Todos eles recoñeceron de maneira moi significada que é moi difícil nun concurso desta natureza recibir tanta documentación e da tanta calidade como a que se aportou aquí para que poideran elaborar as súas propostas. Tamén quixera comentar que o xurado valorou de maneira moi positiva todas as propostas presentadas, as 5 anteproxectos presentados que plantexan unha reinterpretación da clausura dun espazo pechado en sí mismo para convertelo nun espazo aberto, nun espazo de traballo arqueolóxico, de traballo museolóxico e tamén aberto a cidadanía. Verbas da pedra que o xurado entendeu que resposta dun xeito moi importante, un xeito sobresaínte a vocación de convertir este espazo illado, ese espazo de illamento da escena urbana nun lugar público, nun ágora, nun espazo de encontro de visitantes e cidadáns co museo. Plantexa unha forma máis sutil de facer ese peche do que é o complexo claustral a través dese elemento, dese distribuidor, desa peza distribuidor que se planta moi sutilmente sobre o propio claustro e permite ter unha panorámica do entorno inmediato.